Moi pendentes tanto do vento como da auga e sobre todo aquí os veciños están pendentes do río Grande de Xuvia porque xa non é a primeira vez que a auga lles chega ás casas como as de José. Moi bo día de novo, xa estades acostumados a que vos chegue a auga literalmente á porta, non? Hola, bo día, sí, que estamos acostumbrados porque cada inverno pasa prácticamente o mismo. Entonces, enchese aquí o río, está cheo de árbores, e de follas, e de todo o que arrastra o río, e cubre, enchesenos a finca, a casa e as fincas colindantes. Entonces hai que buscar solucións. Van 5 veces, non, que vos chega auga ata aquí? 5 veces, os 5 anos que levamos aquí de momento, unha vez ao ano, mínimo, por lo menos, temos crecida. Falabas ti de solucións de maneira caseira, non? A que tivechedes que facer? Solución, se queredes ver unhos pequenos inventos que vamos perfeccionando cada ano aquí, que son tableiros, o primeiro ano foron sacos de area, pero bueno, filtraba polo medio, e agora vamos perfeccionando un pouco o tema cada ano e cada crecida. Claro, isto aquí o que fixechedes foi poñernos uns tablóns de madeira e os reforzaches con tela de neopreno. Unhos tablóns de madeira, dependendo da altura que vexamos de crecida, e metimoslle unhos burletes de neopreno e de goma, tanto pola parte baixa como os laterales, afincados contra un puntal de madeira, aquí no marco da porta. Claro, isto xa o fixeches a modo de desesperación, non? Supoño, xa me dicías antes que era un pouco proba e error de todos os anos. Vamos intentando perfeccionar todos os anos, entonces, bueno, este ano de momento funcionou, pero se a crecida é máis grande, si non se pode limpar ríos ni nada, isto chegará un momento en que cubra 1 metro, 1,5 metros de altura. Entonces terémonos que meter aquí en un búnker. Falabas ti, compañeros, aquí teñen outra solución, vamos a amosarlle porque, claro, teñen o río aí moi pretiño e esta é a solución que vos queda tamén. Traballamos de vigilancia as 24 horas mentras dura a crecida, entón con prismáticos e unha linterna. De noite, cada hora e media ou 2 horas de guardia a vigilar a ver que non entre na casa. Pois moitas grazas por atendernos, José, compañeiros, xa vedes, pois hai que tirar de inxenio, sobre todo pois de seguridade, pois para evitar que a auga lles entre na casa aquí, tanto a José como a Susana.